Bueno, moitas grazas. Como podedes comprobar, non son Rebeca Rotea, Blanco. Pero bueno, vou tentar desenvolver esta ponencia. Antes que nada, evidentemente, agradecer o convite que se me fai. Eu son da idea de que, bueno, ao mellor un pouco negativo demais, se queredes, pero son da idea de que estáse perdendo unha cantidade enorme de riqueza, de cultura social, de cultura de convivencia, de cultura para todos en xeral. Alegro-me moito que este tipo de actos se fagan, pero alegraríame máis que este tipo de actos serviran para realizacións concretas. Para que isto servira para cuestións non necesariamente con altas inversións, pero sí para poñernos de acordo, para poñernos en común, para saber que existimos uns ao lado de outros, vale? Que traballamos todos con unha vontade que pode estar máis ou menos dispersa en algún momento, pero que, dende logo, traballamos con unha vontade común de recuperación do noso pasado, precisamente para educar no futuro. Creo que iso é... hai moitos así. O que pasa é que estamos moi dispersos, como casi todo, e non nos vemos. E cando nos vemos, a veces nos vemos únicamente para falar uns dos outros. Non, isto ten que ter un retorno cara a xente. Bueno, veño a falar dun tema. Eu non veño como especialista en patrimonio, evidentemente eu son un historiador, eu adícome á etapa contemporánea, como ben comentou Ana antes, e especialmente adícome a unha etapa a máis recente, digamos, do noso pasado. Sin embargo, eu, dende a Segunda República ata aquí, decir, os últimos 100 anos, realmente é o meu éxito de estudo. Eu empezo traballando sobre a República, pero nun momento determinado é evidente que todo o mundo que traballamos na contemporaneidade, na inmensa maioría, abordamos o tema da Guerra Civil. Eu me achego a isto que vos vou comentar agora da Segunda Guerra Mundial dende un enfoque raro. Vamos a comentarlo así. Non veño traballando dende a Segunda Guerra Mundial dende a perspectiva do enfrontamento de exércitos, dende a perspectiva da xestión militar, dende a perspectiva das estruturas militares, nin dende a perspectiva da historia militar máis clásica. Sino que eu me achego a este tema basicamente dende aquí, dende o Arquivo Militar de Ferrol, dende os fondos do Arquivo Militar de Ferrol. Isto o digo prácticamente cando teño ocasión. Os fondos do Arquivo Militar de Ferrol, bueno, mellor dito, o proceso de recuperación da nosa memoria, da memoria do país, da memoria do Estado en xeral, ten unha grande débeda co Arquivo Militar de Ferrol. O Arquivo Militar de Ferrol foi o primeiro que abriu as súas portas gracias á xenerosa vontade e actitude dos mandos militares que entenderon precisamente que isto tiña que ter un retorno social. Isto digo, e creo que o mellor sitio para decirlo, digo sempre en todos os lados, porque creo que o mellor sitio ademais para decirlo é aquí. Da mesmo xeito que non valorizamos o noso pasado, o noso patrimonio, tampouco valorizamos as cousas que se fan ben neste país. E iso foi unha espita enorme para que todos os arquivos militares posteriores en cadena permitiran o acceso aos fondos. Logo, evidentemente, a evolución é como é. Pero, se ao principio deste século que estamos, do século XXI, en Ferrol non se chegan a abrir estes fondos, hoxe non teríamos o proceso de recuperación da memoria que temos hoxe en día. Eu me achego a este tema precisamente dende aquí, precisamente dende a búsqueda duns arquivos determinados. Unha das persoas integrantes deste arquivo me comenta, nun momento determinado, que eu traballaba, sigo traballando, sobre represión, digamos, nun sentido máis clásico, digamos, no término. Teño feito traballos, bueno, coa Deputación, coa Xunta, con moitos organismos neste sentido. E me informa da existencia dun material valiosísimo, que vos presentarei tamén despois brevemente. Un material da caída dunha rede, supoño que aquí ben coñecida, Rede San Miguel de Inteligencia Británica.
Bueno, esa rede, falarei máis dela, pero aporta unha cantidad de documentación enorme. E para o tema que estamos a tratar, tamén, como xa ensinarei. A partir de aí, a través dun proxecto, en colaboración con proxecto tamén coa Universidade de León, traballando precisamente, insistindo sobre a Segunda Guerra Mundial e sobre que pasara na Segunda Guerra Mundial, fomos a empezar a valeirar os arquivos pretéricos. E fomos buscando pistas deste home. Teño que decir que non atopamos nada, pero atopamos unha xoia de arquivos e de fontes que viñan dende outro lado a dar a información máis clásica. Viñamos dende o lado dos servicios de información. Hai moito que filtrar neses servicios de información, non todo é verdade, pero cando aparece e cando se cotexa, dá uns froitos riquísimos, como xa veredes. Todo o que vou poñer aquí, a inmensa maioría do que vou poñer aquí, é de varios arquivos, pero todos eles proceden de ir escolmando en distintos sitios, precisamente vindo dende outro lado, dende o lado do propio Estado, dende o lado da propia información do Estado e de como se nera e a vontade que teñen de preparar cousas ou de defenderse de cousas. Vale? Por lo tanto, por iso digo, eu non veño do lado do patrimonio, do lado máis, se queredes, máis literal do termo, do que aparece, do máis tangible, senón que veño do lado donde aínda son ideas para defender, para atacar, para defenderse unha agresión, etc., neste período de Segunda Guerra Mundial. Bueno, non quero alongarme moito, que non é o motivo da miña charla. Bueno, o contexto no que temos que situar a Segunda Guerra Mundial, España, as Rías Altas, é un contexto da Segunda Guerra Mundial, pero que, para o caso de España, hai que tener en conta que é unha guerra civil que se continúa nos anos da Segunda Guerra Mundial. É dicir, a situación da sociedade neste momento é de unha sociedade exhausta, tanto no sentido digamos, económicamente, como no sentido de desenvolvemento económico absolutamente en crise, pero tamén con mortes, con ataúdes, chegando de maneira constante. Co color caqui, o militar dunha ditadura, desa ditadura, de maneira permanente, con outro tipo de elementos, pero hai que ter en conta que ese é o contexto. Non o que moitas veces un dos problemas que temos os historiadores é que presentamos precisamente o noso obxecto de estudo ten que ser tan específico que non nos damos conta do contexto. E precisamente o contexto é o que dá todo o sentido a todo o que vamos a plantexar. Non é unha cápsula isto que vou a presentar. É unha situación de guerra, unha situación tráxica, unha situación de drama en todos os ámbitos. Coa guerrilla funcionando nos anos da Segunda Guerra Mundial e posteriores, a guerrilla funcionando que ten un especial interese precisamente nesta zona. Unha zona desprotexida, unha zona que ademais vai poder utilizar precisamente para fuxir, xa dende o principio da Guerra Civil, pero tamén posteriormente nos anos da Segunda Guerra Mundial. Unha zona que conecta, especialmente na zona máis norte, no que é a Estaca, Camiño dos Arrieiros, incluso toda a parte, para a parte de Vicedo, Viveiro, etc., pero comunica directamente toda a serra e toda a capacidade de montaña que ten a guerrilla onde está ocultados. É dicir, conecta prácticamente nun kilómetro a montaña, a guerrilla, para entendernos, e o mar. É dicir, capacidade de fuxida, capacidade de entrada tamén, como veremos, de militares, para entenderlos, ou de outro ámbito. Ben, unha represión moi violenta. É unha cousa tamén a ter en conta, non é só o medo, non é só os mortos, que tamén é suficiente, senón que tamén non é só a guerrilla, a xente que se vai ao monte. É unha situación tamén no que o réximen busca información como un pilar fundamental. Toda a sociedade está vixiada. Non é un contexto calquera, é un contexto excepcional, que a xente tivo que pasar como normal, porque tiña que vivir, porque tiña que sobrevivir. Pero é un contexto excepcional, sen dúda ninguna. Ben, esta zona das Rías Altas, como xa saberedes, entendo, é unha zona especialmente estratégica dende a perspectiva tanto dos barcos como dos avións no conflito da Segunda Guerra Mundial. E tamén das comunicacións. É dicir, a súa localización xeográfica evidentemente lle facilita moitísimo ter este espazo. Non? Algún reportaxe ben recentemente, non facía falta que non lo dixeran, dende National Geographic, pero fala de que a maior concentración de barcos afundidos no mundo están aquí. Creo que sobran as palabras.
Barcos afundidos, tanto de época anterior á Segunda Guerra Mundial como posterior á Segunda Guerra Mundial, certo? Pero, sobre todo, tamén, no caso que nos afecta, a Segunda Guerra Mundial. É dicir, os militares, os mercantes, etc., tiñan que pasar rozando esta esquina. Isto é unha autopista constante de barcos. Constante de barcos, de submarinos e de todo aquel que se desplaza por mar. Volvo a insistir, a maior concentración de barcos afundidos están aí abaixo. Creo que o silencio é bastante elocuente. Se fixo algo, falaba antes con David isto, se fixo algo sobre isto? Creo que non, non sei. Supoño que aquí, na mesa, a mellor poderemos afondar nisto, non? Pero, ben, Galicia é un lugar non só de paso, é un lugar tamén de acomodo e de localización. Cando titulo isto como a guerra presente, porque a guerra se viviu aquí. E do que vos vou falar é de como se viviu a guerra e dos restos que poden, e hai moitos máis, vou facer un repaso por breves pinceladas de cousas que poden existir directamente aquí, pero vamos, o sea, é tirar dos fíos, e hai máis. A documentación é enorme sobre este sentido, precisamente porque ven do outro lado. Non ven da literalidade a presentar pública, senón que ven do lado que non é público. Damos conta que toda esta documentación, a inmensa maioría, é secreta. A veces, o de secreto é como o do Arquivo Secreto Vaticano, que non é para nada secreto, que podes ir ali a velo. Pero hai outras veces que sí. Dende logo, son debates internos e son cuestións, é información reservada durante un tempo, polo menos. Non? Galicia. Bueno, pues Galicia, portos, Vigo. O porto nace por excelencia dende os anos da República. E máis alá. É dicir, nos anos da guerra. Por excelencia. Hai un traballo magnífico feito por Antonio Giraldez, un par de tomos, feito sobre a huella dos alemáns, a pegada dos alemáns en Vigo, e ten unha foto que sempre comento. Hai unha foto non moi difundida, que ele a difundiu na súa tese doutoral, pero que aparece no ano, creo que 40, un porto de Vigo, no 39, un porto de Vigo que empiezas a contar que son como 40 e pico barcos nazis, entre mercantes, militares, etc., fondeados na ría. Suficientemente elocuente. Non estamos falando de que xa pasaran 90 anos de todo aquelo, que se perdeu boa parte da documentación, pero a que queda ainda nos é bastante útil neste sentido. Coruña. Bueno, Coruña é evidente que tamén é a zona da división militar e, polo tanto, é suficientemente importante da perspectiva estratégica. Enfrente está Ferrol, é dicir, enfrente, cando as comunicacións eran máis marítimas que terrestres, agora temos que dar unha volta notable pola autopista para chegar aquí, porque o tren non nos trae, pero temos que dar unha volta importante. Pero daquela é comunicación marítima, por lo tanto está en fronte. Isto comentaba David, o Golfo Ártabro é unha realidade, é unha unidade, isto é o que hai que ter en conta. E, ademais, Coruña é a zona central dos servicios de información para a zona portuguesa. Coruña é a zona central de información non só, xa digo, para a zona da división militar, senón tamén para todo Portugal, ata baixo. Isto constatado en fontes do Arquivo Militar de Ávila. Ben, que falaremos tamén delas agora. Ferrol, a ver, sobran investigadores recoñecidos, amigos meus, colegas meus, que tiñen traballado isto de colaboración destes anos durante a Segunda Guerra Mundial. Hai que falar, bueno, evidentemente, como non se pode falar dunha base permanente de alemáns na Graña durante anos e anos e anos, con escolas, con todo tipo de actividade, etc. En Vigo, por poñer un caso, falaba de Ferrol, pero en Vigo, as autoridades militares no ano 41, alemanas, no ano 40 ou 41, creo que 40, xa, proíben baixar a tropa que está nos barcos, é dicir, a marinería dos barcos, baixar a porto, porque era escandaloso a cantidad de alemáns que existían en Vigo. Claro, estaba falando dun país neutral, non belixerante, vamos a falar, non? Evidentemente a práctica do réxime de Franco ata o ano ben avanzado, o ano 44, non no 43, ben avanzado o ano 44, e de apoio o exe. Bueno, pois en Ferrol tamén, quero dicir, bueno, isto non é zona de guerra, de verdade, pero vamos máis alinda. Vamos máis alinda lá. Isto implica toda esta existencia de xente, de barcos, de suministros, de repostaxe de barcos, de parada de submarinos, de marinería polas rúas,
de servizos de información funcionando nun país non belixerante, neutral, e, polo tanto, cos servizos de información dun lado de outro, funcionando teóricamente libres. Implica defensa, implica control do territorio, implica, en suma, como vamos a ver, patrimonio a conservar, en suma. Non se desatendeu esta zona. Esta zona estaba totalmente desatendida, pero nos anos da Segunda Guerra Mundial se lle puxo moito interese precisamente na defensa desta zona. Bueno, vou a ver se son capaz de manexarme. Bueno, non se vai ver moito, teño algúns textos que teño que facer de maneira moi apurada, porque tiña outras cousas tal para vir aquí, pero bueno, simplemente vos vou dar varias pinceladas, varios feitos, e digo, e xuntos creo que nos vai dar outra visión. A ver, o que tedes aquí é unha carta de colaboración, bueno, hai fondos de distintos, se queres, depois insistimos máis en fontes dun lado de outro, pero son fontes dos arquivos nacionais británicos, do PSOE, bueno, isto non do PSOE, da Marina, no cal fala da asistencia no ano, sabedes, marzo do 42, de postos de vixiancia, de información, do tráfico marítimo, do tráfico aéreo, etc., en sitios absolutamente concretos que creo que todos veremos. Punta de la Estaca, non sei se se ve, onde se sinala aquí, con esto se pone, aquí, Punta de la Estaca, Cabo de los Aguillóns, Cabo Prior, Malpica, tamén. Vale? Supoño que estará ben localizado. Hai moito máis disto, vale? Pero están ben recoñecidos, non é que non inventemos as cousas, é dicir, de algunhas fontes hai. No caso da Estaca, bueno, sabedes, supoño que todos sabedes, que existe esa restos, vamos a chamarlle así, bueno, ladrillos, pladures, mellor dito, da ex base americana en Estaca mesmo. Bueno, ese lugar que foi centro de inteligencia, bueno, dos servizos de información americanos, despois da Segunda Guerra Mundial, hai que decir que previamente foi unha base de vixiancia alemana. E hai que dicilo ben as claras. Aquí hai probas, hai máis. Vale? Non só iso, senón que hai máis probas incluso. Bueno, onde se atopa todo isto? Estos son fontes procedentes, por exemplo, dos procesos de desnazificación, non? No cal falan cos desnazis e falan da existencia deste tipo de informacións, etc. Veremos despois que toda a costa galega está chea de informadores. Toda. Sobre todo, antes falaba con Juan do tema do wolframio, sobre todo para o tema do wolframio hai fontes americanas que falan de que a costa está totalmente repleta de informadores. Pero neste caso concreto que estamos a falar de Ferrolterra e Rías Altas, de maneira moi importante, precisamente é a base. E ademais tamén hai o que vedes aí, o que vedes aquí é o faro, vale? Isto eso se chamaba a Casa da Radio. A Casa da Radio era un lugar, unha casa, uns tabiques, decir, mal postos, unha especie de refuxio, xusto ao lado do faro da Estaca, que, sabedes, que son fotos feitas polos servizos de información americanos no ano 45-46 para ver o territorio. A altura deses anos ainda existía. Isto podía ser perfectamente fonte de información, decir, un lugar de información clarísimamente por parte dos alemáns, sen poder atestigualo plenamente, pero, dende logo, máis claro que o Creagua. Tamén pode ser a parte da garita, que non está señalada por aquí, que debería estar por aquí, máis para aquí. Podría ser. Pero tan concreto, falar de Estaca, eu creo que, máis con esa construcción aí ao lado, casi apostaría por decir que eso. Bueno, os restos siguen estando aí, bueno, seguiremos, vamos a ir presentando o que poden existir como elementos. Falábamos de vixiancia costeira, toda a costa galega, bueno, especialmente para o tráfico de wolframio. Este é un informe dos servicios, perdón, dos activos americanos do NARA, das fontes nacionais, na que fala, a ver se podo ler, con servicios de información e de vixiancia, a ver se podo ler, entre Santa Cruz,
Fontán, Sada, Miño, se me escoita, Pontedeume, Ares, Mugardos, El Seijo, Maniños, Barallobre, Fene, Neda, Jubia, Narón, A Cabana, A Graña. E seguimos, hai máis por aquí. Pasa que e despois máis detallado, vale? Ría de Ortigueira, mira, fixados aquí. Santa Marta de Ortigueira, Viveiro, San Ciprián, Burela, Foz, toda a costa plagada de servicios de información para verificar simplemente que mercantes saen e entran en relación co wolframio. Isto é solo para isto. É evidente que os servicios de información non van solo a mirar para o wolframio, senón o tráfico que existe en xeral. Teñen apostada a xente máis ou menos especializada, máis ou menos físicamente no territorio, como vemos na casa da radio, vale? Pero que isto non é obxecto de, digamos, de desidia ou de deixadez, non? Senón que se ten moi en conta esta costa. De logo, a importancia desta costa nestes anos creo que é fundamental. Ben, bueno, este tipo de imaxes. Estos son fotos sacadas dos propios arquivos británicos. Este tipo de imaxes. No medio da néboa, barcos que están pululando por esa costa, ben sexa. Estas están sacadas na parte de Ortegal. Estas están sacadas na parte de Ortegal, que van pasando, e que algúns sacan fotos, outros van anotando que tipo de mercantes son, que tipo de barcos son, que tipo de avións pasan, porque os avións, evidentemente, nunha sociedade moito máis silenciosa que hoxe en día, e máis na costa, se escoitan ben, sen ningún tipo de problema, máis no Golfo Ártabro, e, polo tanto, van suministrando, digamos, información. Bueno, terceira cuestión. Zona de control e observación, de que estamos a falar. Batería de Salgueiras, Montefaro. Esta é unha pregunta que teño que facer aquí, non sei se na mesa ou aquí agora xa. Estas fotos as saquei fai aproximadamente 10 anos. O estado era deplorable, o do búnker. Vale? Non sei como estaba. Por o que me comentaron, creo que está bastante máis desfeito. Isto é un patrimonio, proba evidente de que o réximen no ano 43 non se defendía dos alemáns, defendíase dos aliados. Os avións que están aquí retratados, avións como estes, que sobrevolaban. Esta é unha foto que, precisamente, me pasou alguén de aquí, de Xuvia, e depois pasarei outra, tamén, que teóricamente é, bueno, non se comentaré máis, do ano 43. Pero os avións pasaban por arriba, é dicir, non había, se vían perfectamente a guerra presente, sen dúbida. Os avións que había que vixiar dende a batería Montefaro de Salgueiras e dende as outras non eran alemáns, son todos británicos. Co nome, coa localización, etc. Todos. Vale? Por lo tanto, ben, máis cousas. Ben, decembro do ano 41. Afundamento dun mercante alemán en Cariño, na ensenada directamente de Cariño, vale? O Veno. Refuxo de toda a costa galega, como xa vos comentei, dos barcos nazis. Estes son os... hai máis probas, pero son comunicacións por radio, vale, que se está establecendo respecto do que existe con este confundimento deste mercante. Un mercante que está fondeado na ensenada e que nun momento determinado o bombardean, é dicir, os avións o botan abaixo, o botan pique. As fontes demostran que houve conflito diplomático grave, que non chegou a visualizarse, lóxicamente, pero que houve conflito diplomático bastante grave, non? Vale? Base británica, bueno, este non se ve moito, bueno, este é o plano, vale? Do primeiro ataque e dun segundo ataque que foi realmente o que afundiu, vale? E das probas de ese... Bueno, a miña pregunta é se houve algún tipo de marea negra ou non. Non o sei. Posiblemente sí. Pero quedou así, non? Algo negro arriba e xa está, non? Bueno, máis cousas. Xuño de 1943. Barcos, pero tamén avións. O tiroteo do avión que traslada a Lionel Howard na Capelada, vale?
Ben, hai un control sistemático, especialmente no verán de 1943, dende a primavera de 1943, de todo o que pasa, isto que vos comentei antes, é do ano 41, do ano 42, pero no ano 43 a situación acelérase. A presión sobre Franco acelérase moito máis. Neste caso, supoño que xa coñecedes como é o caso da morte de Howard. Howard sale de Lisboa nun avión de pequeno tamaño, no cal aparecen tamén máis diplomáticos británicos, 5 ou 6 persoas, e veñen uns avións alemáns, e a altura da capelada, evidentemente o tirotean e o matan, non? A Howard, teóricamente, iba como nese avión como actor a promocionar algunhas cuestións en Madrid, pero dende logo non é eso. Daniel Howard era un membro do Servicio de Información Británico do máis alto nivel, ata o punto que nos propios arquivos de Seymour Hoare, que tamén teño por aí, comenta directamente con Churchill a existencia desa información e precisamente a existencia a morte do actor, non? A pregunta é por que se fixo, non? Porque realmente foi, bueno, é unha incógnita, digamos, nese sentido. Hai algunhas tesis que apuntan, algunha argumentación que apunta que foi confundido algún dos tripulantes xunto con Howard, confundírono co mesmo Churchill, non? Que iba ali porque había un personaxe diplomático que se parecía bastante. A verdade é que a mí non me parece unha proba suficiente para botar abaixo. Creo que o propio Howard tiña entidade suficiente para castigar o que se iba a facer en transmitir esa información. Estaba falando, xa digo, do verán de 1943, estaba falando do momento de maior presión a Franco, sen dúbida, máis alá do ano 46. Para min, o momento de maior presión, sen dúbida, é o ano 43. Ou, por exemplo, novembro do 43, xa digo, toda esta zona, estamos a falar do afundimento do 1966 no submarino no Estaca de Bares. Un afundimento feito sistemáticamente en varias tandas, feito por avións británicos, afunden directamente o submarino, algúns dos superviventes logran sair a nado, son rescatados por mariñeiros do Porto do Barqueiro, de Bares, e os levan. Non sabemos moito máis, pero, sin embargo, o que sí se sabe nos papéis, neste tipo de papéis, é que todos os superviventes, bueno, os que fogaron, os mortos, foron enterrados, primeiro no cementerio do Barqueiro, posteriormente foron enterrados na Coruña, posteriormente trasladados exhumados a un lugar central do cementerio dos alemáns non me acordo agora o sitio, en España. Pero os superviventes tiñan un problema, porque España non era beligerante, era neutral. O que tiña que, claro, eses militares en exercicio realmente, como son os do submarino, o que foron facendo é levándoos en grupos de 3 e 4 persoas, primeiro os mandos e despois a tropa, de 3 e 4 persoas. Primeiro o que fixeron, despois de ser recollidos no Barqueiro, foron a Viveiro. En Viveiro hai un follón enorme de guaxunantía marina porque non sabe que facer con eles. Chegan aos servicios de información e, evidentemente, os sacan de maneira clandestina, 4 a 4. Primeiro van a Madrid e de Madrid despois van ao porto de Brest. E dende aí xa poderían ir para Alemania, pero de maneira totalmente clandestina, xa digo, pouco a pouco. Non foi feito dun xeito, evidentemente, aberto, non, ni moito menos. Non lle favorecía para nada nese sentido. Ben. Bueno, e o sexto dos retazos para contar, que, xa digo, hai moito máis, o que pasa que isto é salpicado de fontes que vamos tendo de distintos arquivos, e que vai medando, según vas recollendo, vai che dando un mapa no que a complexidade, é dicir, a potencialidade que ten esta zona para traballar prácticamente todo o que é a Segunda Guerra Mundial, dende a perspectiva do mar ou do aire, é enorme, porque está sen facer nada. Nin se sabe o que hai. É dicir, nin se sabe o que hai, nin se coñece moitas destas cousas. Por exemplo, a invasión aliada, a posibilidade de invasión aliada, precisamente por esas costas, no outono de 1943.
Estos papéis que tedes aquí son, está no Arquivo Militar de Ávila, isto o saquei fai, agora aproximadamente un ano, forma parte de toda unha planificación, un solo, de toda unha planificación de como defenderse fronte ao caso de invasión aliada, de invasión aerotransportada, vale? Van montar, sabedes, no sector, todo está perfectamente delimitado, son 15, 20 páxinas, sector de enlace con Asturias, os observatorios, do Ferrol de Caudillo, do Ferrol, donde que poñer, non? Este recorte está no propio arquivo, está recortado polo propio Servicio de Información. É un recorte dun xornal portugués, non me acordo da calera, no que fala, me interesa traelo aquí, por isto. Non por isto, por isto. Que fai un xornal portugués publicando Franco asiste ás maniobras dunha división na Galiza en Guitiriz. Vale. Por qué? Porque en Guitiriz aterra Samuel Jor para ir a entrevistarse no Pazo de Meirás. E non só por iso. Isto é fotos que proban de xornais que están recollidos polos servicios de información portugueses que lle envían a Coruña, que non está na Coruña depositado físicamente, que está en Ávila, pero que lle envían a Coruña para que teña información dos tanques británicos que están desembarcando, os tanques de material aéreo británico que está desembarcando en Lisboa. Verán do 43. As mesmas datas, un par de días despois desa cuestión das divisións, precisamente das maniobras en Galicia. Sabedes, pola Avenida da Liberdade abaixo, chegando o material que chegan os aliados. Por certo, Portugal, Salazar, foi bastante máis proclive aos aliados dende moito antes que Franco. Non podemos establecer cronoloxías paralelas nese sentido. O pacto para a gran cuestión neste sentido é o control das Azores, vale? Porque o control das Azores dá en grande parte camiño para o que é o Atlántico, vale? O control. Bueno, a cesión para que os avións e barcos británicos e aliados paren nas Azores está aprobada dende mediados do ano 42 e se fai pública a finais do ano 43. Vale? Franco sabe, como non o vai saber, claro que o sabe, os servicios de información o saben, pero non lles interesa darlo público. Vale? Este é o pago por este tipo de cuestións que fan os aliados as forzas portuguesas, porque os portugueses temen a todos, tamén temen os franquistas, porque os franquistas non son só españois. Hai que darse conta que no ano 43 España era un país nazi. Era un país orientado, a pesar da súa condición de non beligerante, orientado clarísimamente cara aos nazis. Vale? Isto é o que hai que tener en conta. Por lo tanto, tamén tiñan medo dunha invasión española con apoio alemán, sen dúbida. E, de feito, dentro dos plans do ano 41, está a atravesar a dos alemáns, a Wehrmacht, e a atravesar para controlar Gibraltar, primeiro, pero tamén para controlar Lisboa, e chegar a Portugal, vale? Porque tampouco non é... Ben, bueno, aquí se ve, se poidera, creo que está aquí, o despliegue de tanques, de 1000 aviones, bueno, as cifras son un pouco exageradas. Pero, si é verdade, estes son informes que mandan, sabedes, dende o Servicio de Información da Capitanía General da Coruña, da 8ª División, vale? Porque son os que mandan da información que existe en Portugal. Isto estamos falando de información de todo Portugal, de toda a fronteira. Vale? Ben, estes son os planes, alguna parte máis de desenvolto de como se ten que realizar no caso de desembarco. Fala directamente de desembarco no suposto da integridade territorial e de desembarco aerotransportado. Hai todo 7, 8 páxinas neste sentido. Este forma parte, un particular, mo cedeu moi generosamente. Este contexto é un contexto, xa digo, que España está cos nazis ata o punto de que non é só iso, senón que os avións están sobrevolando o territorio galego durante o verán do 43 de maneira sistemática, e antes, pero o verán do 43 de maneira sistemática. Teño notificacións e teño constancia de avións británicos sobrevolando a raya portuguesa de maneira constante no verán do 43, pero tamén teño constatación
de que un par de avións entrou pola ría de Ferrol no verán do ano 43 e deixou nesta festa de xuvia unha bomba, deixou caer unha bomba sen estoupar. Perdón, xullo ou agosto de 1943. Acordádevos que no verán do 43, bueno, todos os veráns, ao lado desto de xuvia está un señor que se chama Franco veraneando no Pazo, que non ten capacidade de defensa antiaérea. Acordádevos disso tamén. Está ao lado. Os avións se escoitan no Pazo de Meirás, sen dúbida. Vale? Por que fai Franco o ensaio militar en Guitiriz? Para, digamos, amedrentar a Jor, que aterriza en Guitiriz para na súa entrevista no Pazo en agosto, 20 de agosto de 1943. Mais todavía, vos podría decir, medo a esa invasión, sen dúbida. Toda unha cantidade de campamentos militares de desplazamento, que eso se observa no diario oficial do Estado, no boletín oficial do Estado, desplazamento de tropa de varios reximentos cara ás costas, a estas costas. A zona norte entre Ferrol e Ribadeo. Desplazamento de campamentos, non hai máis para defender. Campamentos improvisados, vale? Para defender toda esa planificación, etc., require o único que pode aportar nese momento. No 43, que tropa? Tropa mal constituída, mal construída, pero o único que pode meter. E iso está registrado nos diarios oficiais. Desplazamento de tropas. E iso quedaba ata fai ben pouco na memoria de moita xente que vivira naquel momento. Campamentos, no caso concreto que me ocupa e que evidentemente teño referencias, no Porto de Barqueiro, toda a costa, boa parte da costa, campamentos de 1000 e pico soldados instalados en tendas de campaña durante meses, ali esperando a ver se invade alguén. Tropa, nada máis. En sitios non moi lonxe da poboación, pero tampouco na mesma poboación, non? Instalados en tendas de campaña, ali durante... Claro, eso non queda registro en ningún lado, mas que a través das ordes de desplazamento, e posiblemente se lle damos unha volta intensa aos fondos militares. Pero existiron. Na memoria nos queda. É algo que pasou sin pena ni gloria, pero que conectado con todo isto significa a única reacción, ou case a única reacción que ten Franco, máis alá de establecer planes militares de defensa, que evidentemente tamén o fixo e que, bueno, o atopei o ano pasado. Ben, toda esta invasión tamén ten unha preparación interna. Esa preparación interna, aquí tamén, creo que foi o suficientemente lembrada. Aquí hai moita xente traballando sobre esta rede, moitos historiadores coñecidos e colegas xa tamén traballan sobre esta rede, a rede de San Miguel. Estes son, en concreto, son os cupóns para identificarse cando teñen que relacionarse na mesma rede, pero esta rede é unha rede importantísima, posiblemente sexa a maior rede de información británica en toda a Segunda Guerra Mundial. Esta rede chega dende o País Vasco ata Tui, vale? Pero non debería chegar ata toda Galicia, pero non chega ata toda Galicia, só chega ata Coruña. Os enlaces. Hai 60, 70 enlaces que suministran información de costas, de barcos, de planos, de fábricas de armas, de documentación militar, van suministrando, especialmente de principios de 1943, toda unha cantidad de información. Esta é a causa coa que comecei a traballar desde esta perspectiva. Enorme a cantidad de información que ten e que nos desvela planos de todo tipo desta zona por todos os lados. Por certo, acordádevos, creo que quería comenzar tamén, acordádevos do estoupido dun polvorín no verán de 1943 en Ferrol. Un estoupido, un atentado que teóricamente foi feito, según as autoridades oficiais, por unha mala mezcla ou algo así do material que había dentro, pero que, desde logo, ten moitos datos para demostrar que isto foi un estoupido artesanal, certo, pero feito pola propia rede británica. Por esta rede británica que, como vedes, elaboraba planos de toda esta costa e estaba espallada por toda esta costa, xa digo, ata o País Vasco. Por certo, por que ata o País Vasco? Porque no País Vasco tiñen a súa propia rede de información previa relacionada cos británicos.
iso tamén o atopei en fondos do País Vasco, porque Bilbao é un dos lugares centrais dos servizos de información, tanto británicos como alemáns. E, de feito, engloban Bilbao un pouco a capital dos servizos de información británicos e alemáns, o sea, británicos aliados, e alemáns, sobre todo británicos, para todo o norte. Vale? E o País Vasco teñen a súa propia rede, vencellada fundamentalmente a sectores do Partido Nacionalista Vasco, vale? Que xa está en relación directa cos servizos de información británicos. Donde fai tempo. Planos, todo isto é material que está aí. Planos elaborados que evidentemente son cobrados por estes informantes. Unha das cousas que sempre digo é que o único que non, é dicir, o que nunca faltaba nestas redes de información eran cartos. Se pagaba, hai algúns que se pagan máis, outros menos, un mapa de algún estilo se pode máis, menos, fotos, etc. Estas fotos posiblemente son tomadas por boa parte da xente desta rede, hai enorme cantidade de fotos de toda a costa cantábrica fotografiada, nos poñen así por poñer, boa parte, habería que, por exemplo, un bo proxecto sería localizar todas estas fotos, non? É dicir, cales son, porque claro, hai moitas que non temos referencia ninguna, só temos, e sabemos que as fotos son enormemente naturais, excepto nos casos se fotografían, como saberemos, non é? Enormemente naturais, son zonas de desembarco puro e duro, o sea, posibilidades de zona de desembarco. Aparecen portos, aparece evidentemente sitios conocidos, aparecerá máis de un, aparece algún tipo de lugares coñecidos, pero a inmensa maioría faros, arsenais militares, fábricas de armas, baterías, bueno, e xa acabei aquí. Bueno, polo tanto, toda esta rede está aí, vale? E, dende logo, todo isto é patrimonio. É simplemente poñerse a buscar. Pero fíos para desenvolver e para traballar neste sentido e fontes, hainas. O que pasa é que requiere un traballo evidentemente intenso, focalizado, enfocado a este lado. Bueno, o dito. A miña ponencia era a guerra presente a zona das rías altas. É un zono de control, non é calquera zona, volvo a insistir, é unha guerra que era presente, tanto para a xente que vivía, como para o tráfico que había, para o ruido que facía, para todas as actividades militares, aínda que poidera quedar afastada de todos, digamos, os mundos de comunicación, é evidente que aquí había actividade. Creo que as probas as temos e teríamos máis. Un zono de control, porque nesta zona conflúe todo o interés que ten este noroeste. Non só a cuestión estratégica, xeográfica, dos barcos, dos avións, da información, a instalación, por exemplo, da antena de Cospeito, que tirou o último huracán Klaus, que caeu tamén de vella, oxidada, precisamente, porque non se cuidou. Servicios infiltrados, todo isto, se hai actividade, evidente que hai servicios de información. Se hai servicios de información, hai información. Vale? Que é o que vos achego aquí. Guerrilla, o wolframio, unha invasión posible, con todo un material para isto, e máis que hai, relacionando, xa digo, de distintos arquivos, non só de un. É unha zona que creo que con un interés de protección que non está abordada, falaba antes con David, que non está abordada para nada, que requeriría, dende logo, dende a nova perspectiva de valorización do noso patrimonio como un elemento cultural e de creación de cidadanía, un interés máis intenso. Precisamente porque hai produto, eu creo que os resultados serían maravillosos, casi me atrevería a decir que se podría facer incluso un parque temático da Segunda Guerra Mundial nesta zona, entre o patrimonio subacuático que existe, que está sin reflotar, o patrimonio tangible que existe en algúns búnkeres que podemos estar, que se poden excavar, que podría haber, habría que repasar todo iso. Entre todas as historias e todos estes relatos, vamos, Estados Unidos, Hollywood faría con moito menos unha película. Quero decir, non sei que máis dicir, o digo nos ámbitos académicos, o digo nos ámbitos como este de divulgación, pero creo que é unha zona desprotexida, que tamén temos o tema da guerrilla que se podería insertar, que tamén hai fondos e restos de todo, quero decir, é unha auténtica mágoa que isto non se tivera realizado xa, porque se van perdendo cousas, sen dúbida, pero o certo é que é un caudal, é un auténtico regalo para alguén que quere apostar pola valorización do noso patrimonio e para construir futuro. Nada máis, moitas gracias.